Chámame Pamela. Pamela Jolie. Non me coñecedes. Son actriz. Saben películas de terror. Sí, pezóns ensangrentados, jacuzzi maldito, como soa. Ai, estou moi cansa, moi cansa. Sabedes que? Teño un problema. Estou farta das películas de terror. Todas son iguais. Igual de previsibles. Non hai máis que verme. Vos vedesme, e que vedes? Unha rubia tetona. Decides, esta morre. Abre a porta e morre. Pois eu tamén penso así. Eu aspiro a algo máis que escapar do asesino meténdome pola trampilla un jato. Eu quero facer algo máis que subir polas escaleiras cando a porta está aberta. A ver, ti sales pola porta, non subes polas escaleiras. Pois é o que fago eu. Eu quero sair nas películas da Antena 3 dos sábados pola tarde. Nesas polo menos non morre ninguén. Ou casi ninguén. Ainda que as veces é necesario que morra alguén, non? Pero non sempre ten que ser a rubia tetona, digo eu. Mira, as películas da Antena 3 dos sábados pola tarde seguen un esquema que vai por etapas. Por exemplo, o primeiro mes os protagonistas morren porque son letalmente infectados. Morren infectados. Sí. E outro mes, ai, que os pelos. Outro mes, os protagonistas, gracias. Os protagonistas, que son os nenos, quedan órfos. E a asistenta social manda-os ir vivir cunha familia de psicópatas. É o máis. Eso para as chicas da miña clase é como traballar con Spielberg. Hai que ver eso, non digo nada máis. Ahora poderei ir que a cabeza ben a Sara, alta. Eso, xa sabedes o refrán. E irei preguntando pola calle: bichosme! E diránme: Mima, tienes que estar na película de Antena 3 dos sábados pola tarde, non? Eu, sí. Queres que che firme un fotograma? Queres que che bote unha firma? Non vos conto nada máis, xa está. Bueno, outro fallo das películas de terror é que me teño que gastar o meu salario en licipaína. Sabes o que é, non? Este anuncio que non ten engorxa, non así. Pastillas para a gorxa. É que sempre me mandan correr 3 metros, litros, non sei. 3 algo, manda de correr 3 algo polo bosque. E non acaba porque ten que ser en bolas. Yo digo nada, abríjate cando sales a casa. E dice, mamá, pero non é meu traballo, ten que salir en bolas. Ti, rubia. No, outra rubia, natural. Aquí. Si, home, que está ao teu lado. Bueno, mira, vou te dar un consello. Nunca teñas unha amiga morena. Esas son as peores. Esas sempre salen. Na primeira, segunda, na terceira, na cuarta, na quinta, na novena, nas siguientes. Eu teño que conformar con aparecer na primeira e morta, colgada dunha árbore. Eso sí, desnuda, que se note o gimnasio. Elas non. Elas continúan, siguen, non sei que, tal. Encontran con o asesino e pelean. É un modo. Que injusto, Sí, non, mira. Aquela atacou a piraña cando eu e a miña amiga morena nos estábamos pegando o lote no jacuzzi. A min, quen se salvou? Ela. Era
gustaría máis que a protagonista da película fose unha tetona rubia? Eu creo que sí, pero eu pensei que non. Non teño relado, tendes ahora? É que, mira, o meu tempo é ouro, non sei que fago aquí. Teño un casting. Queredes que vos enseñe como vai esa parte? Oh, vale, é super guai. Ides a flipar.